Muy ben, eu non quero descualificar as intervencións do voceiro do Partido Popular, pero os sinvergonzas son, entre outras cousas, aqueles que teñen habilidade para enganar. E enganar é dicir que inicia o proceso de investigación axunta. Por que falso? O proceso se inicia por denuncias de extraballadores das empresas da trama corrupta. E o que fai axunta é iniciar un proceso para encubrir as súas actividades. Como pode explicar o Partido Popular que a conselleira entregue a dedo 4 accións formativas a sabendas de que non se van a realizar para automáticamente despois ir a investigar esas 4 accións formativas e aparecer como que investiga? Eso é un acto de encubrimento de unha realidade da que eran cómplices, igual que son cómplices de saquear as arcas públicas para entregarlas a unha trama corrupta. Pero o grave desta situación non é que se faga unha trama corrupta como tal, sino que ademais o fan ao mesmo tempo que están perseguindo os desempregados. Poño un exemplo. Se están poñendo encima da mesa moitos máis inspectores para controlar o que fan os traballadores que reciben o subsidio de desemprego. Se ponen encima da mesa máis inspectores e se vai cada 3 meses ás casas das persoas que reciben a risca. Pero ao mesmo tempo se saquean os cursos de formación e se entregan esos casos ás empresas amigas dos seus conseguidores. E miren, dende a Alternativa Galega non temos ningún medo a investigación, non podemos ser de outra forma. Fagamos unha comisión de investigación. Que comparezca todo o mundo nesa comisión de investigación. Que podamos preguntarle a esa persoa que dorme en Montepío que facía nesas conversas. Que estaba tratando de conseguir cando tiña tanta afinidade co presidente. Alguén ten medo a que un amigo do presidente que acostuma a pernoctar en Montepío comparezca perante este Parlamento? Dende logo, a Alternativa Galega de Esquerdas non lle ten medo a esas intervencións. O que lle ten medo ao Partido Popular é que unha vez máis se quede claro que unha trama de corrupción acaba pagando sobres en negro ao Partido Popular. Son xa demasiados casos de sobres en negros para financiar as súas sedes, para financiar a sede de Pontevedra, para financiar tamén o Partido Popular de Galicia. Por tanto, non podemos pasar por encima disto como se non pasase nada, porque isto é a raíz da corrupción. E xa insisto nunha realidade. O Partido Popular ten 2 opcións. Desenredar a vida política, actuar con contundencia ou seguir permitindo que a corrupción forme parte do modelo de goberno deste país. Algo que desde a Alternativa Galega de Esquerda temos que denunciar porque pon en risco o futuro do país. Cada vez que se destapa un novo caso de corrupción e non se actúa con contundencia, se están ponendo as pedras para esa revolución necesaria para mudar as cousas e que dunha vez por todas a dignidade goberne este país e non goberne aqueles que reciben regalos de la hostia ou bolsos, como a conselleira, donde ven os sobres en negro do Partido Popular.